terreo pequeno para cultivo de cousas así, unha cebola, un allo, esas cousas así máis... Horto. É horto, non é horta, é horto. Horto. Horta é xa grande. Ajá. O sea, por exemplo, aquí, a plaza esta, que temos aquí, onde diante de donde tens o coche agora, bueno, pues todo eso era a horta do cura. Todo ese espacio era unha horta. Pois pues, claro, tiña moita superficie, tiña parreiras, tiña patatas, tiña berzas, tiña millos, tiña de todo, almorozas, etc. Uh-huh. Eso é unha horta. Eso é unha horta. E, sin embargo, un sitio pequeno, porque, claro, estamos moi cerca de Galicia, aquí é o minifundio. Temos hortos, pois, pues, sei, como desde aquí para aquí, pois pues, seguramente que hai algúis que son como isto de aquí ou ainda menos. Que te dá xisto para pôr cuatro patatas ou para berzas, normalmente para berzas. Sí. Que dixemos que o caldo era a comida típica de todos os días ou de casi todos os días do ano, e as noites. A mediodía o caldo recién feito e a noite recantado. Pois a berza blanca, esa que traemos de Galicia, o repollo e tal, pois ese ahora, en cuanto ven as xadas de inverno, acaban con ela. Sin embargo, a berza, esa outra máis verde, esa aguanta todo o ano. Pois esa era a que había nos órticos esos pequenos para ir todos os días a coñer dúas ou tres berzas para fazer o caldo. Uh-huh. Entón, horta é maior, sí. Unha extensión de terra maior ainda que unha horta? Si era para a labranza de centeo, que era o que había aquí, porque aquí o trigo non se daba, ou para patatas, ou para millo, tal, pois é leira. Unha leira. Unha leira. Vale. E así a pradería, prado. Claro, é dicir, leira ten que ser cultivada. Cultivada. E o prado... Só para pastoreo. Para pastoreo. Vale. O centeo di que era un dos cultivos principais, tal vez o máis importante. Sin lugar a duda. Sin lugar a duda. Fíjate, o centeo recollelo. Tiñemos os muiños. Ibas indo aos muiños a moer, despois a peneirar. As mulleres en casa tiñan a artesa, a peneira, a peneirar a fariña que saía boa para amasar e a fazer o pan, e o que quedaba era o farelo para botar os porcos, para engañar as patatas e a verdura que le botabas. Por tanto, era o principal da cosecha. E como funcionaban os muiños? Eran particulares? Os muiños eran particulares. Os muiños, había un rol, ainda por aí existe algún, donde bueno, unha serie de veciños pues, xuntaba, faría, pues, sería fai un montón de anos, pues, non sei cuántos anos, pues, eso seguramente que vende de fai 2000 anos, ou que sei. E despois, o mismo que repartías as fincas, os prados e as leiras e as casas, pois repartías as horas de muiño. Tiñas no muiño do Salgueiral, o muiño da Faceira, o muiño de Trapanedo, o muiño do Medo, tiñas pois unha hora, dúas horas, tres horas, e aí ibas heredando. E despois, cando había que ir a arreglar, a sacar a agua ou a arreglar unha cousa, sobre todo no mes de setiembre, pois ibas de acordo coas horas que tiñas. E as horas, pois, estaban marcadas. No mes, pois o 15 e o 16 é dos pitos. Bueno, pois o 15 e o 16 era dos pitos. Se non iban os pitos aí, pois daban a algún que necesitara. Oye, mira, como andas de... porque eu xa se me acabou a fariña, necesito e non teño horas. Pois mira, vai o día 16, é a nosa do Muño do Medo, vais e tal. E aí vas moías e traías.
sea que tiñan dueño. Eu recuerdo da miña os primeiros rodecios que se puseron de ferro, porque eran de madeira, os primeiros que se puseron de ferro traguí o seu de Malingre, de Orense, dunha fábrica de ferro que había, non sei se conoces Orense, pois había ali unha fábrica de ferro e fui traendo os rodecios que son os que están agora enterrados, porque os muños xa non existen. Fomos pondo rodecios de ferro. E claro, a hora de pagar por horas. Pois tantas horas, pois fulano ten 2 horas, os outros ten 3 horas, e a base de a razón de horas, pois pagando. Uh-huh. Como se pagaba? ¿Pagabas en diñeiro? En diñeiro, por exemplo, eu iba e ya custaba 200 pesetas un rodecio, pois a repartir entre 30 horas, pois a ver, o que ten 3, pois paga por 3, e o que ten 1, pois paga por 1. Despois, claro, pois eran os días do mes que eran os que tiñes asignados, sabías que te tocaba o muño do medo, pois era o 15 e o 16, pois o 15 e o 16. O 15 pola mañán ibas a deitar e o anterior, do día anterior, pois iba a barrer. Cuando ibas a despachar o que tiñes ali, era barrer. E cando tú ibas a empezar, era deitar. Uh-huh. E despois, o pan, como se facía? Había fornos en cada... Normalmente, eu xa acordo, pus un panadero aquí no pueblo que cocía pan de trigo para os que non tiñan de centeo, pero a gran maioría pues, tiñan centeo e a cocían nos fornos dos barrios. Aquí había un, pues, no pueblo, pues, ahora mismo, 1, 2, 3, 4, pues había 4 ou 5 fornos. Uh-huh. Eran tamén, é dicir, o uso do forno tamén de particulares, dominio. Tamén de particulares. O que pasa é que, claro, particulares ahora mismo, pues igual xa todo o pueblo ten aí, porque te vais casando con un e con outro e tal, e ao mellor pues, teis parte nun forno por 3 ou 4 sitios. Pero que sí, que había un rol donde figuraban os fundadores, diríamos, os que fideron pues, fai X anos. Entón ese rol era un documento escrito. Era un documento, era como unha lista. Eu creo que ni siquiera o encabezaban ni sencillamente eran dueños ou non sei, non me acordo agora, estou intentando recordar como o encabezaban de tal forno, do forno de Sampaio, por exemplo, ou do forno de Sampaio, ou da Barreda do Barrio. E aparecían unha serie de persoas que, claro, tú ahora colles aquel e decías, pues mira, este era meu bisabuelo por parte de miña mãe e este era meu tatarabuelo por parte de meu pai. O sea que iba de generación en generación. Era hereditario. Pues, por aí estarán algúns caixóis, algúns e outros pues, desaparecerían. Eu sei. Cales son as frutas que máis... Pois pues aquí a mazán. Mazán, a pera e pera. E a árbore da mazán? Mazaira, vale. Mazaira. A noz, lugueira. Uh-huh. E despois tens o préxigo, que é igual que en Galicia. Préxigo. As treixas. A árbore seria presigueiro. Presigueiro. Treixá, treixas. E a que máis? Pois a uva é uva, e non sei que máis, ameixas, a ciruela, ameixas, en general. Todas elas, de claro, distinto tipo. Ameixas, e despois, claro, pois aí hai unha variante bastante, sí, bastante extensa. Hai moitas, sí. E non sei que máis, hai un pequeniño que é parecido a ameixa, que é o abruño, uh-huh, que se utiliza, é moi remargolxón, sí, moi agrio, que era meu para fazer un aguardiente ou alguna cosa así, pero outra cosa non sirve, e apresa un pouco.
Ali chamamos a Bruños tamén. Miña tía Mari facía licor da Bruños. É así como, sí. Sí, moi sabor ácido. Sí, moi ácido, enxeba todo a boca cando si o metes na boca e apretas enxeba, parece que te Eu non sei, pois non, pois está ben.